Os bonos Mercanogrove inspíranse nos exitosos Son da Casa de Vilagarcía. O Concello leva tempo buscando unha fórmula para estimular o comercio local e agora por fin poñen en marcha este incentivo para que os mecos consuman nas tendas da vila. Axudar económicamente a consumir no Grove, axudar económicamente ao comercio do Grove co consumo, pero tamén hai outro obxectivo fundamental que é dar a coñecer, que parece un paradoxo, parece increíble, pero dar a coñecer aos veciños e veciñas do Grove a cantidade de comercio local que temos de diferentes áreas e diferentes ofertas. Os veciños poderán mercar bonos por un valor de 30 euros, pero pagando tan só 20. Os 10 restantes vai nos poñer o Concello. Poñemos 20.000 euros, deses 20.000 euros hai bonos de 30 euros cada bono, donde o Concello Grove vai poñer 10 euros e o particular, o consumidor, vai poñer 20 euros, creo que económicamente ventaxoso. Nestes momentos está aberto o prazo para que os locais se sumen á campaña. O alcalde fai un chamamento a todos os establecementos para que participen na iniciativa. Temos anotados na plataforma en torno ao 50% do total de comercios do Grove. Eu convido, animo a todos a que se sigan sumando. Isto vai seguir aberto. A intención do Concello é que os consumidores poidan acceder á plataforma para mercar os bonos a semana que ven. Posiblemente a partir da semana que ven no Grove xa sexa efectivo a posibilidade de adquirir o bono e de consumir ese bono no comercio local. Por lo tanto, animo a todo o comercio que se siga sumando. No goberno local xa están a estudar unha segunda fase do proxecto para continuar impulsando a recuperación económica da localidade meca.